mandamos, que foi sobre o mes de xaneiro deste ano, pedíamoslle tanto aos socios da asociación como aos diseñadores en xeral que traballan en Galicia ou que son galegos e traballan fora de Galicia, que nos enviaran unha proposta de polo menos 5 proxectos dos últimos traballos que estaban realizando ata agora. A idea un pouco inicial era facer visible os últimos ou proxectos inéditos do deseño galego ou deseño feito fora por galegos. Despois de moitos debates de como presentar estes proxectos, como facelos visibles e demais, chegamos á conclusión de que queríamos facer unha plataforma web. Desde aquí lanzamos tamén a seguinte convocatoria, que sería que todos os diseñadores galegos que queiran propoñer proxectos para que subilos á rede, que nos poidan enviar eses proxectos e desta maneira facer este sitio web algo vivo. Esta mesa de debate tamén é unha excusa tamén para xerar contidos teóricos que poidan servir tamén para estudantes ou interesados na historia do deseño ou no deseño contemporáneo que se está facendo hoxe en Galicia. Entón, pretendemos tamén, nunha segunda fase, sacar tamén unha publicación en formato físico, en papel, que incluya tamén textos críticos, análisis e resultados tamén desta mesa de debate. Entón, se vos parece, vamos a explicar brevemente o funcionamento da web, que é bastante sinxela. Como os decía, cada estudio de diseño ten como máximo 5 proxectos e pretendemos que medre a partir de agora. Entón, están clasificados, utilizamos unha plataforma en formato blog, cun tema dun portfolio, e cada unha das imaxes, digamos, que ten unha serie de descripcións do proxecto, do estudio de diseño do que se trata, do ano, e, na parte de abaixo de todo da web tendes, por unha parte, as categorías do deseño e, por outra parte, os estudios ou deseñadores. A pesar de que a Asociación Galega de Deseñadores é unha asociación que asocia deseñadores, persoas individuales, neste caso preferíamos facer visible os estudios de diseño que están traballando. Parecemos mellor idea, sobre todo a nivel estratégico, máis resumido. E entón aquí podemos ver os proxectos de cada un deles, seleccionando por categoría ou por estudio diseñador. Pretendíamos que fose unha web moi simple, moi sinxela, no que o principal fose os proxectos e unha breve explicación de cada un dos proxectos feita por cada un dos protagonistas. Aí non nos quixemos meter e cada estudio de diseño, cada diseñador explicaba o proceso de diseño ou o resultado de diseño destes proxectos. Entón, podemos ver algún deles se queredes. En cada un dos proxectos hai proxectos que teñen máis imaxes, outros que teñen menos imaxes. A idea é un pouco que cada un de nós, agora dos participantes na mesa, fale un pouco sobre a idea ou as sensacións ou un pouco a historia ou pasada ou actual do deseño galego. Entón, cada un de nós, digamos, que vai facer unha pequena intervención de 5 ou 10 minutos sobre un pouco as súas ideas que ten sobre a visión do deseño galego. Entón, neste caso, vou a falar un pouco con as breves apuntes sobre un tema que está en boca de todos nos últimos anos, que é o tema do local e o global, e en este caso relacionado co deseño, con un deseño periférico como o galego. Por unha parte, é evidente que hoxe en día as fronteiras xa non existen, non son tan importantes como en décadas anteriores, que sí que configuraban unhas fronteiras físicas. Hoxe en día o entorno onde nos movemos xa non ten tanto poder como en décadas pasadas. Ahora claramente se confunden os referentes locais e o globais. Eso creo que todos estamos de acordo. A falta de fronteiras tamén provoca unha descentralización dos ámbitos de influencia e os núcleos de poder en todos os niveis, do centro hacia as periferias, hacia o que se denomina a aldea global. Esta circunstancia, sin dúbida, favoreceu as zonas periféricas, como pode ser o caso de Galicia. Podemos observar virtualmente que é o que acontece en todo o mundo, temos acceso ás ferramentas e aos recursos para poder aplicar os nosos coñecementos, podemos desplazarnos tamén físicamente a calquer lugar do mundo. Neste contexto, a pregunta sería: queda algún espacio para a identidade? É dicir, queda algo de deseño galego?
existe tal cousa ante esta gran globalización na que vivimos hoxe en día, non? Bueno, a mí gustaríame que esa pregunta se debatise ou se resolvese no posterior debate, non? Aquí. E tampouco sei se realmente ten sentido hoxe en día plantear esa pregunta, non? O que sí queda claro é que sí existe pois un grupo de profesionais do deseño que fan un bo deseño en Galicia ou fora de Galicia e seguramente esa sexa unha resposta máis importante que a anterior, non? Este debate, sen embargo, non é novo, non? Nos anos 80, pois Galicia debateuse entre a tradición e a modernidade, non? Ou máis ben a conxunción entre ambos aspectos, non? A recuperación da tradición é precisamente un dos referentes notorios da nova xeración de diseñadores que comenzaron a traballar nesa época posmoderna dos anos 80. A renovación desas tradicións a través da intervención dunha identidade gráfica galaica foi unha das máximas do deseño galego posmoderno. A partir da década dos 90 tamén se produce unha serie de cambios que provocan unha nova dinámica no debate da tradición e a modernidade. A adaptación de Galicia á modernidade pasa de mirarse no pasado para proxectarse cara ao futuro, un anelo de asimilación a contextos máis avanzados. Evidentemente, inflúe a mellora das condicións económicas, o fenómeno da globalización, as novas tecnoloxías, incluso as aerolíneas de baixo custo, os estudios universitarios e superiores de deseño homologados, as bolsas de mobilidade Erasmus, etc. O que fixo foi, digamos, achegarnos a outros países de referencias en deseño. E esta proximidade permitiu un fluxo constante de estímulos externos cunha maior naturalidade ou normalidade. Gracias a estes factores, hoxe en día, a tensión entre a tradición e a modernidade dirímese, pero nunha Galicia cada vez menos periférica. É importante tamén citar outros factores relevantes a hora de analizar a situación actual do deseño galego, sobre todo o ámbito da formación, creación, como decía antes, das escolas superiores de deseño e a implantación de materias de deseño nas universidades dende mediados da década dos 90, en xeral foron asumidos como unha oportunidade de recoñecemento do deseño por parte da sociedade como unha profesión regrada, por lo tanto máis aceptada. Existe hoxe en día unha xeración de diseñadores formados en Galicia, con todo o que iso implica, e que desenvolven a súa labor nela, e iso é algo novedoso con respecto a décadas anteriores. Sen dúbida, nas próximas décadas, un dos grandes estímulos, eu creo que será o de descubrir como este diseño periférico que facemos aquí desenvolve os seus propios mecanismos de resposta que logo van facer compatible esa modernización internacional inevitable con un diseño con identidade propia, xa que isto foi o que pasou, digamos, ao largo da historia do deseño en todas as décadas e en todos os países de referencia. Entón, tamén é un alivio saber que todos eses procesos tamén se siguen dende aquí, desde Galicia.